A xornada iniciarase coa concentración de vehículos na esplanada do Malecón a partir das 10 da mañá, amenizada pola música do Grupo Taume. A mediodía oficiarase unha misa solemne en memoria dos camioneiros falecidos en accidente de tráfico, que dará paso á tradicional procesión motorizada. Recordamos que o ano pasado se fixo unha homenaxe aos motoristas falecidos, ademais a 3 veciños do noso municipio que tristemente faleceran ese mismo ano. Este ano, pois, como adiantaba, vai dedicado aos camioneros falecidos. Polo tanto, vai a comenzar ás 10 da mañán esa concentración de vehículos no Malecón, como xa ven sendo habitual, pois engalanados listos para partir despois do que vai a ser a misa de bendición. Ás 12 vai a ser a misa solemne. Contaremos pois cunha ruada do Grupo Taume de Olveira. Este ano queremos dedicalo aos camioneiros falecidos, pero tamén a todos aqueles que neste momento pois queremos que sea como un agradecemento, non? Aqueles que están traballando nas situacións que estamos vivindo neste momento, que son unha situación bastante complicadas, non? En todos os sentidos, tamén facía a iso relación Mariola. A procesión seguirá o itinerario habitual, incorporando este ano un novo treito ata a Rotonda das Saíñas. Como sempre, será da mesma liña, pero este ano aumentouse un trozo máis que irá ata a Rotonda das Saíñas. E volveremos, como normalmente, por Padín, Lepanto, Miguel Rodríguez Bautista, Alcade Fernández Bermúdez, Rosalía de Castro, Galicia, e remataremos na Porta do Sol. Concluídos os actos conmemorativos, terá lugar unha sardiñada no Porto da Guiño.